Contido de pacotilla. Contido de pacotilla na rede. Si, vou falar diso. Porque estou ofendidirma. Resulta que despois do outro vídeo, que eu no outro vídeo, é que nada, reitérome no que dixen. A falsa defensa da lingua. Que é unha opinión miña que eu podo dicir onde me dé a gana, se non teño razón, non a teño, Podemos opinar e non ter razón. Pero unha persoa no Twitter, aparte de insultarme, acusarme, que a min eso doume igual, vale, eu con eso podo, pero é que despois dixo unha cousa, que eso sí que me ofendeu moitismo. Non, dixo que xa menos mal que casi ninguén ve esas canles onde eu participaba que fan programas de pacotilla. O Patiño en Twitch era un gran programa. Isto a min xa me ofendeu moitismo. Vos sabedes que envía o Patiño en Twitch? A nai de Ana Pontón. Sí, porque a nai de Ana Pontón ve esas canles que ti lle chamas pacotilla. E aquí na volta de Bergantiños, moitas señoras ían andar e cos seus auriculares no seu Spotify escoitaban o Patiño en Twitch, a máis os outros programas de pacotilla que lle chamas ti, mentras ian andar no Spotify. Porque eu enseñeilles a descargalo e buscar o contido de pacotilla, malo outro que non é de pacotilla que facedes outras persoas. O contido en gallego, porque eu se estou rexoubando que as señoras se lle dixo ai, hoxe teño programa, ben fulanito, ai, o outro día no meu programa dixeron, e as señoras non saben de que falo, pero se eu lles dixo, mira, é aquí que me podedes ver ou é aquí que me podedes escoitar, estas señoras poden o facer. Non, porque cando me dan a min o meu premio á promoción da lingua por enseñarlle á xente a consumir o contido en galego que hai na rede? Non, a mí non me chamastes aínda. Para dicir, moi ben, Eva, iso é o que hai que facer. Hai que facer cousas e hai que facelas chegar á xente. Por calquera sitio. Pois chamadme cando queirades. Nas miñas redes podedes contactar comigo e darme o premio. E que sei. Non sei, unha piruleta. E daquela, a min xa me partiu así, pero é que despois eu entereime, porque non sabía quen era, que esta persoa é da Mesa pola Normalización. E digo eu, no, coidadiño que está bonito o mundo, Está bonito o mundo, porque digo eu, a Mesa pola Normalización, unha organización libre, dentro do pouco libres que somos na sociedade, pola promoción da lingua, e alguén que está aí, de repente, chámalle contido de pacotilla. No, vamos a ver. Mira, vou falar como unha vella de case 90 anos que vou facer. Vou falar como unha vella lle fala a unha persoa nova. Sí? Sodes mal educadas. Non tedes educación. Nin respeto. Xa non por quen faga ese contido. Xa non vou falar por min, que hai 2 anos que non fago. Ti non sabes. Ti non sabes, porque ti non entras aí, nin sequera, en 2 anos, pero queres dicir que o contido é de pacotilla sin velo. Que isto tamén, coidado, Coidado. Non, a ver. Pero é que, ademais, é unha falta de respeto que a xente que consuma ese contido. Porque nin ti, nin a outra, nin nadie, nin a Mesa pola Normalización, nin ninguén, ten non sei, aí que tes, para dicir o que a xente ve ou non ve. O que está ben e o que non está ben. Digo eu, hai moita xente e cada un, pois xa, fará o que queira da súa vida, porque de verdad que a xente non quere estar todos os días aí aprendendo literatura, historia de Galicia, cousas culturais. Sí? Non, é que é verdad. Será moi de pacotilla, pero a min un día en Seaia, unha señora, díxome, agora pola mañá na gallega están facendo como faste en internet.
A gallega facendo como fago eu, non eu como fai a gallega, Non, dixéronvos a vos isto. Polo conto este das palabras e dos ditos, non, dixéronvos a vos que a gallega vos estaba copiando. Pois a min sí, que a min pareceme ben, que as palabras non son miñas, nas inventei eu, non teño aí teño unha escritura delas, era unha cousa, pois eso, que eu quería dicir, e dixena. Está por aí na rede. Non, é que... Sí. Vou vos dicir unha cousa. Baixade das mesas, poñedevos a carón do chan, como a xente. Sí. E depois, cando baixades o que a xente quere facer, porque a xente gustalle aí unha rexouba, que unha persoa chega aí e conta un conto. A xente parecelle ben. Gustalle. En serio, E pareceme a min que non hai nadie que poida faltarlle ao respeto a esa xente dicindo que iso é unha pacotilla. Menos mal que casi nadie o ve. Como a quen dicindo, aquí estamos nós que somos máis cousa, e despois está xente de pacotilla vendo a outra xente de pacotilla que fai cousas de pacotilla. Ai, moi ben, moi bonito. Non, sabedes como lle chamo eu a iso? Non, isto vou non dicir. Iso é autoodio. Podía dicir que é clasismo, pero é que resulta que o autoodio nace do clasismo. Así que ese clasismo de que nós somos xente de Galicia con outra categoría é o mesmo que aquellos que te hablaban el castellano, porque eran un pouco máis de casa fidalga, facían o do autoodio. E hoxe hai moita xente, e que outro día xa non quixen dicir, pero vou non dicir, que eu como estudei, xa era dunha casa máis fidalga que a túa, non, sí, porque ti, Patiño, és balbino, és unha balbina, como a quen di unha ninguén. E eu son da aldea, pero son máis Manolito, que non hai quen me tusa. Sí. É autoodio. Non, é autoodio. Porque agora é dicir, sí, defendemos o galego, pero esta cousa da aldea de señora random, que me chamou, non me chame random, chamame un gallego, di señora rara. Sí. Dijo, Pois eso é autoodio. Ao final é un odio, precisamente baixa da mesa, ponte a carón do chan, porque é un odio que ti botas contra a xente do chan. Contra a xente do chan que quere enredar. Que igual que che ven Telecinco, van andar e poñen o podcast de calquera programa destes, de o Patiño en Twitch, ou calquera outro programa deses que eu lles enseñei a buscar, e xa está. É que desde, dame igual que sexan asociacións, organizacións, administracións, non sei que, alguén se atreva a dicir que iso é pacotilla ou non é pacotilla, facendo de menos o contido mal as persoas ás que lle guste, pois mira, eso fai cero aportación ao uso do galego. É así. Clasismo, autoodio. Un odio ás cousas da terra que non sexan as miñas, aquí, nos meus despachos e nas miñas cousas. E punto, non hai máis. E dixo, e dame igual, é a miña opinión, e se lle proe a alguén, pois mira, ruédela. Eu aí a deixei, de balde. Falando eu en por min, que eu non estou en ningunha mesa, nin en ningún banco, nin en ningunha cousa. Sí? E ao mellor ainda lle podes chamar pacotilla a isto que eu fago, que é a pacotilla como fai todo o mundo na rede. Vou contar aquí a miña merda que me veu á cabeza. Ao mellor a isto ainda lle podes chamar. Pero o outro, ao mellor, era ben calar a boca. Calar a boca. Porque ao final é unha aportación. E ao final hai unha parte que é a promoción. É falar da problemática da lingua, que está moi ben, é moi necesaria. E desde aí nace o Patiño en Twitch. Que está ben que unha señora random fale da súa experiencia coa lingua, como nena que entrou á escola sen saber sequera o castellano, a súa experiencia está correcto, sí?
pero que está ben esa promoción, e despois hai unha cousa que é a normalización, que é fago un contido calquera como fai calquera na rede, sí? E subo aí. Subo aí e din, pois mira, xente falando as súas cousas na súa lingua, eso é normalización. E a lingua mantense, e incluso se recuperan falantes, cas dúas cousas en perfecto equilibrio. Non que a miña promoción da lingua e ti, na túa normalización, es pacotilla. Non, claro, é que agora hai que ter un máster para que se nos considere un galego de categoría. Aquí somos todos. E non máis. É que manda collóns, Non, manda collóns, vai a promoción que se fai. Pois volvo a dicir, é unha falsa promoción. E xa non entro, porque xa levo 11 minutos, en como funcionan as asociacións, porque eu estive nas AMPAs. Sí? E non vou entrar. Pero unha das funcións é apretar os de riba. Pero sabedes que pasa? Que se apretas moito as carabillas, quitan o pienso. E se así faz pouco, da outra maneira non faz nada. É así moita cousa. Non sei, podería dicir moitas cousas. E a mesa sigue sendo o mesmo. Pero, bueno, hoxe non o vou dicir. Que teño que facer cousas de pacotilla. Da vida. De xente normal. Que está aquí vivindo. Virando a vida, que non vos é pouco. Non vos é pouco. A que veña despois alguén chamarme pacotilla. Home, un pouco de respeto por min, por esa xente que fai contido, pola xente que o consume, un pouco de respeto polos demais, cona. Que o volvo a decir como a vella de 90 anos que son. Ajondiola, hai que ter educación. Non, hai que ter educación a primeira cousa. Xa non mando bicos hoxe. Porque estou enfadada. Bueno, sempre estou enfadada. Bueno, é normal estar enfadados neste mundo.